Ben, agora vamos a falar do desmalle da sardiña. Vamos, cando collíamos a sardiña contase por milleiros, contábamos por milleiros, tamén se contaba por centos, había que vender, empezas a contar por cuarteróns, que son 25, logo medio cento, logo un cento, e logo por centos, de centos é un milleiro. As mulleres contaban por mans, eran 12 mans, son 24 sardiñas, collían dúas en cada man, non? 12, 12, 24, e logo botaban en riba, eran 26, pero bueno, botaban dúas, eran 26. Entonces é medio cento para contar, para vender, porque viñan así, mire, quero medio cento de sardiña, ou un cuarterón son 25, pois unha, dúas, tres, hasta 12, 24, e logo collían unha man, o sea, son 12 mans máis unha, porque a xente era semi-analfabeta ou prácticamente analfabeta, entón había que contar por mans, tanto vendendo para Salazón como para as peixeiras que iban por as aldeas, non? Pero agora vamos a decir como se desmallaba a sardiña. Pois nos no mar, se collíamos unha cantidad, por exemplo, de un milleiro, que son de centos, 1000 sardiñas ou tal, pois a mellor desmallábamos a nós, ou 2 milleiros, ou hasta 3 milleiros, se viña ben, estaba calma, zafaba. Pero se viña mellor 10 milleiros, 8 milleiros, ou 6 milleiros de sardiña, metíamos cerrado, non parábamos, porque se non cai moita sardiña ao estar parado, o que falara antes por culpa da malla, porque a mellor sardiña, cando é un golpe de sardiña, é sardiña grande, entonces cai moita, ou o barco cabecea, ou a embarcación que fora, ben fora a gamela, ou ben fora un barco, o cabecear, a sardiña ben presa, na máis que por a cabeza, entonces suele cair moita, a pesar que tiñamos un garapán e íamos collendo, pero cando viña moita sardiña, pois caía. Entonces, para non perder tanta sardiña, metíamos todo así rápido, e logo, o chegar a terra, desmallábamos. Entonces, se eran as gamelas varaban na ribeira, e se eran os barcos quedaban fondeados no porto, e desmallábamos a sardiña a tripulación. Pero as gamelas, ao chegar a terra, varaban, e viña a muller, viña a filla, viña a muller do outro, normalmente andaban dous mariñeiros, e viñan as dúas señoras dos mariñeiros, que traían os cestos, e algún fillo que estuvera demais, según a cantidade de xente que houbera, ou un amigo, por lo menos para aguantar no aparello. E despois, pois, un puñase polo chumbero, dúas persoas polo chumbo e dúas pola cortizada, e levando o aparello encima da palmas das mans, iba recollendo, non? Iba recollendo cos dedos, hasta que ibas zafando cada sardiña que vai, e a colles na man, lle das unha media volta, normalmente podes dar para a izquierda ou para a direita, media volta e tirabas para baixo, pero é un movimento sistemático, que xa te está no cerebro, non? Incluso algunha, ou collela, ou así, izquierda, direita, un toquinho izquierda, direita, e te tiras para baixo, ou senón, media volta e tira, media volta e tira, media volta e tira, ou senón, izquierda, direita e tira para baixo, non? Según como, hai veces que o peixe ven máis mallado, menos mallado, por exemplo, no mes de agosto, se o peixe é tan grande, do agosto en adiante, setembro, que ven moi grande, ainda non lle toca xa caer a sardiña prácticamente, ben máis solta que mallada, posta a desmallar, en cada peza que se trae un milleiro, 800 veñen soltas e 200 veñen enganchadas, porque se soltan elas solas porque é peixe grande, non? Pero quero dicir eu, a maneira de desmallar é unha media volta de muñeca, que xa a persona é un instinto que xa tes, a persona que traballou con isto, que o fixo varias veces, e tira un puntiño para baixo, non? Non hai que tirar fuerte, se coller a sardiña e tirar para baixo, non, porque entonces rompes todo, rompes o aparello, porque o aparello é moi finiño. E senón, pois, un toquiño, izquierda e direita para baixo, izquierda e direita para baixo, pero nada, un sonciño nada máis. E coas dúas mans hai que estar a traballar. Un aguanta nunha punta, outro noutro, e firme, aguantan, e hasta que non limpies aquel trozo de 2-3 metros de sardiña, está limpia, a ver, outro volve a pasar, volve a chegar o peixe ao que está aguantando, e agarra outra vez firme, e veña, e limpias outra vez aquel lado, e vas tirando así, vai caindo no chan, ou pos unhas caixas por abaixo, ou naquela se puñían cestos, e ibas botando por cestos, ou senón, mesmo caía no chan, e logo enchíanse. E logo, ao mellor unha muller ou dúas, se os homens estaban zafando e había venta, as mulleres xa contando. Entón, se era para Salazón, e había moita contanse por centos. 100 que eran, pois 25 mans. 25 mans da 2 era medio cento. 25 mans, medio cento. Pois, medio cento. Logo, 50 mans, un cento. 100 mans, 200. Cada señora contaba como quería comer, pero normalmente chamanlle mans, non? E logo, 25 mans. Entón, se se equivocaban en algo, pois, 26 mans, botaban por se equivocaban, non?
Nunca botaban de menos, nunca. De feito, aunque fora unha señora mismo que viña a comprar un kilo de sardiñas, mira, un kilo de sardiñas, pois son, xa pesei varios, e son 15 sardiñas. E tal, 14 e 15, toma, 16, 17 ou 18, non? Dúas sardiñas encima, pois se equivocaba ou salía unha moída, porque hai peixe que sale moído, que prácticamente non vale para comer, a sardiña hai veces que sale moída, e aunque sea fresca, e a sardiña moída non está boa, non? Entonces, xa contando con eso, toma unha man máis, dalle unha man encima, non? Eso vai no arreglo que facía o cliente, ese era para salazón, pois así se facía, cantabas 50 mans, un cento, 25 mans, medio cento, e me contaban, iban botando por un canastro, dun canastro para outro canastro, e así, hasta que se acababa. E ao terminal, o aparello iba para terra normalmente, para terra, e logo volvía a vir para bordo, e xa se puñía listo para largar outra vez. E isto era de asexo, e a mañán había que ir botar outra vez a luzada. Iban dormir un par de horas se daba tempo, e iban a salir outra vez, a remar ou a vela. Se había vento iban a vela, e se non a remar. E así, iban a casa, fritían unhas poucas, collían das dos tranchos, chamanse os tranchos, que é a que ven comida do patexo, o pataludo ou patexo, como se quera chamar, que morde, pero ese peixe que é mordido está sangrado, ponse moi duro, e unha desangra, polo a fritir ou a cocer, da maneira que sexa, é moitísimo máis rico que a sardiña que está completa. Os nosos mariñeros collíamos os tranchos, xa chaman, queremos levar tranchos para comer, porque o trancho é mellor que a sardiña, está máis dura, tanto asada como frita, ou se lle bota sal e a coces, ou como sexa. A sardiña podese preparar de moitas maneiras.